filla fala en galego e a súa filla fala en castelán. Onde está a súa filla? Está no instituto? No, vale, ten 4 anos. Hai veces que cando vou a Ourense hai xente que fala en galego. Atopámonos no colexio de Maceda. Aquí, salvo nas clases de lingua castelá, o habitual nestas aulas é escoitar falar en galego. Cando recibiu a resposta, a súa solicitude fora admitida. Xa en Canterbury, na biblioteca onde se ia celebrar o curso, encontrou... Falan en galego porque é o que están afeitos dende que eran uns cativos. É a lingua que falan os seus avós e os seus pais, e a que escoitan e utilizan na casa e nas aldeas onde viven. Xa saben que cando cambiamos a lingua castellana que hai que cambiar. O chip. Pero neste colexio non todos son de aquí. Algúns nenos chegaron de países como Suíza, ou Uruguai ou Rumanía. É o caso de Andrea, que leva aquí un ano. Ca miña irmá falo galego e ca miña nai e co meu pai castelán. E rumano nada? Sí. Algo tamén para non olvidalo. Din os rapaces que a cousa cambia e moito cando visitan Ourense. Contan que nas cidades é máis raro escoitar a xente falando en galego.